primeiro dicirlle que vindo de Vigo para cá estaban os camións con as grúas levando, non sei que carallo eran, de cemento, non sei que, así grandísimos, pasando por riba dos coches sin parar o tráfico. Creo que deberían de chamar o que fora, porque me parece un auténtico peligro que nesta época non paren o tráfico con as grúas pasando uns semejantes troncos así, que me imagino que serían de cemento, por riba dos coches, porque sabemos que vamos a Marte e tal, pero o aceiro tamén pode romper ou o que sea. Deberían de chamar urgentemente. Si non, que o faga Arturo, hostia, marchou. Me escoitou? Ben. Despois, hoxe tivemos unha sorpresa, porque nos atopamos nun correo dunha comisión, dunha convocatoria antes deste pleno. Unha convocatoria xuntanza a Comisión de Seguimento das Obras de Ampliación da AP9. Esta última comisión foi o 28 de xullo do 2016 e como traemos aquí unha comparecencia, hoxe nos mandan que se vai a convocar o 17 de febreiro de 2017, casi 8 meses despois. Bueno, polo menos fixo efecto a comparecencia. E o que teñen. Bueno, vamos a comparecencia. Con solicitud de comparecencia do alcalde pola ampliación da autoestrada AP9 no seu paso por Chapela. Ante a incapacidade do goberno local de Redondela para convocar a comisión de seguimento da ampliación da AP9, hoxe a convocaron, ante a falta de denuncias públicas do goberno local de Redondela, cos intereses de Redondela non por un partido, en contra dos organismos e empresas que se negan a asistir á comisión de seguimento das obras de ampliación de AP9, ante a falta de transparencia do goberno local de Redondela con respecto a reunións unilaterais que mantén cos representantes de Fomento e Audasa de forma habitual, ante a clara imaxe de portavoz de empresa Audasa que amosa o concelleiro reprobado de infraestructuras, ante a falta de uso por parte do goberno local das ferramentas xurídicas que podría utilizar este concello, que posúe o Concello de Redondela nas defensas dos intereses da veciñanza, ante incerteza sobre o futuro dos servicios públicos que están sendo afectados de cheo pola ampliación da autoestrada sen que o goberno local sea capaz de dar unha información clara e precisa do que aquí acontece, e ante a falta de resposta por parte do goberno local aos numerosos registros desta agrupación en relación á ampliación da autoestrada AP9, a cidadanía xa sabe o proxecto que foi cousa do goberno de Pepiño Blanco. Tamén sabe que a ampliación firmou na Ana Pastora e que rexeitou sempre reunirse coa veciñanza, inda que para ir a colocar pedras vamos. Sabe que vostede conseguiu un terreo gratis, entre comillas, para o colexio, que sempre está ao lado dos afectados e todas esas cousas, que vende a diario, pero a realidade é outra, así que póñase ao grano e conte o que a xente quere saber. O pasado non nos interesa. Dadas todas estas dificultades que se amosan na ampliación da AP9, solicitamos a comparecencia do alcalde para que dé as explicacións necesarias ao pleno e a toda a veciñanza de Redondela, especialmente a de Chapela, sobre a situación actual das perspectivas desta obra. Grazas. Primeiro, decir que hai que falar do pasado, porque isto non é un proceso que nace hoxe. Isto ten un proceso en donde leva máis de 5 anos este goberno, bueno, os equipos que eu estou liderando en estes 5 anos, e en cada momento se vive unha realidade distinta. En un primeiro momento foi unha realidade de rechazo. Eu estaba repasando algunha documentación ao respecto de épocas pasadas, recollín algunha anterior a noso mandato, en donde se decía por parte de María José Caride que la ampliación del AP9 afectaría como máximo a 6 casas y un colegio. Bueno, pues de esa realidad, que en principio se vendió, a la realidad que fuimos viviendo día a día durante estos 5 años. Efectivamente, hubo un primeiro rechazo, pero despois tuvemos a obriga de ter que asumir esta infraestructura. E quero decir que ninguna infraestructura de tal calado tuvo tanta información en Redondela por parte do goberno como esta. E remítome a primeira autopista AP9 por Chapela. Hai exemplos que poden decir veciños de como foi aquel proceso. Me remito ao AVE, como foi o proceso de información do AVE, e este proceso que estamos nos levando aquí de continua comunicación, este proceso es
patente, palpable. Nós estamos en contacto continuamente, non só cos veciños, sino con a problemática que os veciños nos traslada. Entón, a figura que tratas de poñer aí en entredito, que é a de Arturo González está facendo un magnífico traballo de comunicación, de coordinación, de catalizador, de transmisión de todas as necesidades de que se presenten na vecinanza hacia quen ten que respostalas, tanto o Fomento como a Audasa. É dicir que sí, que temos continuas reunións con eles, continuas e diarias prácticamente, e sempre estamos falando en tono de resolver moitísimos dos problemas que salen no día a día, e en contacto fundamentalmente tamén coa Asociación da P9, que aquí estuvo denostada na época anterior. Entón, non me pode falar que non hai transparencia e información con todos os colectivos. Un colectivo que pide unha xuntanza para informar, aí estamos. Exemplos, non só afectados da P9, que día sí, día tamén están chamando, e día sí e día tamén nos estamos personando nas zonas. Arturo González, para dar resposta pois aos problemas de tráfico que están surdindo, para dar resposta a determinadas canalizacións que están facendo mal, para dar resposta a temas de seguridade vial, ou como foi a gravedade que hubo en Cabanas, con esas medidas irresponsables de tráfico de mercancías que se hizo na zona de Cabanas. Ali estaba Arturo González. Co cual, Arturo González está facendo un traballo magnífico nesta obra, nesta infraestructura. É dicir que no ámbito de información non pode dicir que a xente non está informada. Eso é falso. A xente, a AMPA, a Asociación de Empresarios, a Asociación de Afectados, outro día reuníme con a Asociación de Empresarios, Comunidade de Montes, a Asociación da P9, a Asociación de Veciños de Chapela e Chapela Club de Fútbol. Hubo unha xuntanza en donde me preguntaron, eu me comprometín, porque me comprometo, me estou comprometendo. Entón, me comprometín a determinadas cuestiones relacionadas coa peaxe e con a salida de Torre de Padín. Ali estou comprometido, a miña palabra con eso. Estamos sempre tratando de escoitar, pero sempre dicindo a verdade aos veciños. O dixemos agora, o dixemos antes, no follón das expropiacións tamén estuvemos dicindo a verdade, sempre, e agora estamos tratando de que unha última expropiación se leve a cabo. Entón, por parte deste goberno, transparencia absoluta, dedicación absoluta e sempre pensando nos veciños, sempre pensando en que esa infraestructura é innecesaria para Chapela e que é unha estructura que vai afectar no día a día, na vida dos veciños de Chapela. E máis, seguimos colaborando con outras administracións para que sigan reivindicando o noso. Neste caso, pois fai pouco, se levou a Xunta de Galicia, por parte de Alberto Pazos, levou unha das propostas que aquí se debatiron, que era o tema da insonorización coas pantallas antirruido. Que non se esqueceran de que isto iba así. E cando os veciños nos dixeron, oye, que nestas clases non se pode atender ben, non se pode impartir as clases de forma correcta, ali estuvemos, e reivindicando os que pediron. Nos puxemos en contacto deles para que no momento en que houbera ese ruido, ali estábamos nós con un medidor para reivindicar que esa circunstancia era así. E o saben, cando necesitan chamarnos, nos chaman e ali estamos. Esa é a realidade que estamos vivindo todo o día. Non esa que trata usted de transmitir de que aquí estamos colaborando con Audasa e con Fomento. Para nada. Audasa e Fomento estamos buscando os compromisos. E os compromisos, que vostede dice da convocatoria, levamos perseguindo durante moito tempo. E lle informei a estes vecinos. Sí, no, moito tempo. Entonces, isto é certo. Pero a cuestión é a seguinte. Todo teña un determinado proceso en esta última, que era que plantexamos xa todas as que serían as melloras para o entorno de ampliación da P9. Entón, é un documento que ademais foi participado dos veciños. É dicir, que isto foi exposto, participado, escoitado aos veciños, mirando unha ou outra alternativa, o instituto tamén deu a súa opinión, o colexio deu a súa opinión, todos os veciños que quixeron miralos o proxecto puderon miralo. O sea, eso é transparencia, señor Varela. Eso é comunicación con veciños.
e non a realidade que usted está tratando de transmitir aí. Este goberno está traballando por os veciños de Chapela e por Redondela. Esa infraestructura para nós non é necesaria. Esa infraestructura nos está trastornando. Esa infraestructura temos que convivir con ela e sacarlle o máximo beneficio para que os veciños pois podan ter unha mellor convivencia en Chapela e en Cabanas. Entón, tiñamos pendiente esta comparecencia, esta convocatoria de xuntanza da Comisión de Seguimento a instancias de fomento. Por qué? Porque nós primeiro lle presentamos este proxecto para ver se técnicamente era viable. Xa temos o ok de Audasa de que técnicamente é viable todo o que se vai a facer. Este proxecto que está recollido aquí, xunto con a subida a Trasmañó e xunto con a pasarela que queda na zona de Cabanas. Todo isto é viable, vale. O que demorou isto é que Fomento quería ir a esa comisión de seguimento con a concreción e non con decir, estou aquí, nos remitimos a outra reunión, con a concreción de que se vai a facer, con autorizacións que sean precisas. Por eso se demorou esta comisión de seguimento. Eso é o que, bueno, coincidiu nesta semana que o señor González estaba rematando, porque o responsable estaba de viaxe en Madrid precisamente tratando este tema. Entón, coincidiu que esta semana, pois o viernes ou o jueves xa tiña máis ou menos que se iba a facer en febreiro, pero se concretou nestes días que era o día 17. Non ten nada que ver coa comparecencia, aunque coincide. E me alegro que coincida, non hai ningún problema, me alegro que coincida. Pero decir que hai un traballo tremendísimo detrás desta infraestructura, porque, xa digo, cada día xurde un problema distinto. Cada día xurde un problema distinto. E hai que buscar a persona que con a dedicación que lle está dedicando o señor González para dar resposta e interrelación, que os afectados da P9 pediron un interlocutor do Concello para que hubiera esa interrelación. Esa interrelación está facendo de forma, xa dixen, magnífica el señor González. Por outro lado, como tamén me comprometín nesa xuntanza, hoxe iba a decir que o colexio, que di usted gratuito, eu lle digo que o colexio non iba a cambiarse de sitio. Non iba a cambiarse de sitio. O colexio iba a convivir coa ampliación da P9 ali, onde estaba. Non iba. Se expropiaba un cachiño. Non iba. Nós tuvemos desde aquí, ademais tuvemos plenos, para poder pedir e reivindicar que se expropiara a totalidade do colexio e que se fixera un novo. Que o que querían facer era douche os cartos e ti faz un colexio novo. Non, temos un colexio feito, dame outro donde te digo eu, compraron os terrenos e ahora, bueno, se firmou o documento. Ano pasado, en outubro, tuvemos por fin a cesión por parte da Sareb, complicadísima, como recordades, e ahora hai un problema urbanístico na zona. O terreno ten unhas dificultades urbanísticas moi grandes. Eu estou esperando, así como teño esta xuntanza convocada ahora, que en estos días, desde a xunta, pois nos anuncien que isto se desatascou o tema urbanístico. Nada máis. Entón, o tema do colexio sigue o seu ritmo. Nós seguimos reivindicando e que se faga canto antes. Por qué? Porque, entre outras cousas, a nós nos interesa ter tamén que os veciños teñan a tranquilidade de que non van a perder en ningún momento pois matrículas ou algo por o tema desta autopista. Temos canto antes que ter ese colexio. Canto antes. E estamos reivindicando isto. Sea Xunta de Galicia, sea Fomento, sea la Comunidade Europea. Non cambiamos de posición. Seguimos igual. Ahora, hai formas. Nós, co que anduvemos, temos uns compromisos adquiridos e algún rubricado, como é o tema do colexio. Algún rubricado. Sí. Estou esperando a que estos tamén estén. Pero o de Cabanas está resolto. O de Cabanas xa queda. Que me queda? Bueno, pois nos queda a concreción o colexio está, a concreción da zona da igrexa, da zona da subida a Mouriño, e despois o tema de as outras afeccións adyacentes que se podan mellorar. Pero xa digo, repito, a información, porque cando me di temos información en outra... Eu estou, creo que dicindo unha e outra vez aquí, que cando un grupo quera tratar determinado tema para a información, que o plantexe. Non hai problema, se plantexe, se dá. E se di,
outro día, vou ás da área metropolitana, informo o día seguinte. Vou ao transporte metropolitana, informo o día seguinte. Vou a estas, me pedides, se tendes interés en algún tema concreto, aí estou. Aí estou, vale? Entón, ao que vou, non sei se teño que dicir algo máis, se me quedou algo máis, pero concretando, información toda, avances en as melloras muchísimas, concreción me faltan as concrecións, que espero que o día 17 de febreiro pois este concretado este tema, porque algún de vos asiste a estas comisións, e saben que nós estamos defendendo sempre a posición do veciño, sempre a posición do Concello, e nunca a de Audasa de Fomento. Outra cousa é que técnicamente se poda facer unha cousa ou non, e buscamos as alternativas. Vale? Primeiro, decirlle que se realmente iso que dice vostede que se a vamos a ver, o que falou antes dos grupos que me liei ahora, o que falou antes dos grupos dos que estaban antes, que se a facía unha autopista e facía outra non sei que, o AVE, etcétera, pero que, vamos a ver, aquí porque naceu a porque aquí as cousas se facían mal, e nós nacemos porque estábamos porque se facían as cousas mal, e vostedes erades tamén uns inútiles, e perdona a palabra, desde a oposición, porque se Xaime Rei e o BNG tan mal o fixeron, vostedes desde a oposición nunca se preocuparon nin polo AVE, nin pola outra autopista. Entonces, vostedes estaban na oposición, non salíades presionando nin facedes nada, non facíades, igual que agora. Vostede dice transparencia, pero levamos 10 registros vos sin que vostede nos conteste. E fala aquí de transparencia diante desta xente, pero a nós, a agrupación de electores de Redondela, non se nos responde. Por qué? Non o sabemos, pero non se nos responde. E despois vostede aquí fala de que non sei que isto é mentira, pero fai media hora acabamos de demostrar todos os grupos de oposición con datos que vostedes mentiron e ni sequera foron capaces de pedir perdón. E mentiron sobre as subvencións. Como carallo vamos a creer en vostede? Como eu vou a creer en que o que vostede me diga? Como vou a creer se non o miro? Me fale de que algunhas cousas rubricou e outras non. Como vou a confiar en vostede? Vostede é unha persona que na súa finca entra ao can e o can entra como un loco a pisar os repolos que acaba de plantar e vostede lle dá unha caricia que siga rompendo os repolos. Nós, de outra maneira, collemos o can e mandamos a palmada e pasa para casa. Porque este é o noso terreno, non o de Fomento. É un terreno que vostede tiña que defender, non ir a facer unha foto coa pedra. É un terreno que vostede, como alcalde, pode facer 1000 historias. Xurídicamente pode cambiarles como facía o de Cangas, que cambiaba as posicións, de aquí non se pode pasar camións pesados, e retrasaba as obras, porque iso un alcalde que defende, non lle dá caricias a Fomento, esperando, ai no, tranquilo, señor Javi, isto vai ir todo bien, usted tranquilo, non é así. O que pasa é que botarlle peito, pero claro, se botarlle peito, salir todos os días na prensa, igual que salen todos os días na prensa sacando fotiños, mira que muro máis bonito, mira que non sei que máis bonito, e ainda por riba aproveitándose dos consellos parroquiales para decir que este muro lo hizo el Concello en letra pequeña, fue de los participativos, los presupuestos participativos, manda carallo. Pois non, salga todos os días na prensa dicindo isto aquí no, isto aquí no, isto aquí no. Iso que tiña que facer, e deixarse de decir tonterías e mariconadas, iso que tiña que facer. Ahora vou a facerlle un par de preguntas, espero que me responda unha a unha, ou acabar as preguntas lle vou a dar para que poida seguilas, xa me calmei, para que poda seguilas e contestar, vale? Aí van as preguntas. Dea conta dos motivos que alegan Fomento e Audasa para non querer asistir á comisión de seguimentos da P9. Xa está contestado. Iso que me dice vostede? Xa contestei antes. Bueno, pero eu creo que non. Non, bueno, repito. Está bueno contestar. Non pasa nada, repito outra vez. Porque eu insisto que a culpa é súa. Insisto, a culpa é súa. É de vostede. E o primeiro que ten que negarse a tratar temas deste colado fora da comisión. Se a Audasa ten que tratar temas das obras que afectan a veciñanza e necesitan ser tratadas con este Concello, que pidan eles a convocatoria como se ten que ser unha vez a semana, que é o que hai que facer, inda que sea unha vez a semana. Así que fan as cousas, así se fan as cousas. Para Audasa e Fomento lle resulta moi cómodos as súas famosas reununciñas. Dea conta, outra pregunta, dea conta se o goberno local ve operativa a comisión de seguimento da P9. E se considera que esta comisión está solucionando os problemas da veciñanza afectada. Ves normal en que unha comisión na que se terían que tratar cada avance das obras leve 8 meses en convocarse? Bueno, 17 de febreiro de 2017. Bueno, ainda menos mal.
A comisión é unha demanda dos colectivos de Chapela e tal como se funciona é un insulto a súa inteligencia por parte do alcalde Audasa. Dea conta de que administracións son as que están retrasando os proxectos do traslado do Colexio Igrexa de Chapela. Enviar a documentación, o Concello enviou a documentación á Educación dende que se aprobou un convenio firmado con Audasa para traslado no pleno de marzo do 2015. Tardaron case ano e medio. Dea conta das obras e gastos con fondos do Concello que se teñen que realizar para o traslado do Colexio de Igrexa de Chapela. Teñen contemplado un préstamo de 600.000 euros para as acometidas do novo centro. Que pasa? O actual centro non ten acometidas? Porque se traslada, que amplían, flipante, que teñamos que pagar parte do traslado do Colexio de Audasa. Dea conta do motivo polo que o goberno local se conforma coa construción dun muro no Colexio Igrexa para que Audasa e Fomento poidan abrir o tráfico a ampliación nese tramo antes de que o centro sexa trasladado. Me parece a nós matador. Me gustaría al público, los que no estáis acostumbrados a venir, no podéis hacer expresiones de alegría, ni de abucheo, ni nada. Tenéis que estar tranquilos. No, tranquila, muller, se agradece, a min se me agradece. Dea conta do motivo polo que o Fomento e Audasa se desentenden do traslado da oficina de Correos de Chapela. Por moito que digan que o edificio foi expropiado fai 40 anos, a oficina trasládase por mor da ampliación, senón non se trasladaba. Non entendemos que Fomento e Audasa son os que teñen que negociar con Correos, non vostedes, señor Bas. Recorde que non ten competencias sobre as obras municipal, ou iso é que o nos contesta nalgún rexistro que contestou cando non lle gustan os nosos rexistros. Dea conta se as pasarelas peonís que cruzan a P9 cumpren a normativa de que a normativa e de que trámites está a facer o Concello para que a pasarela da subida ao Mouriño a poida utilizar persoas con discapacidade. Reclamouse varias veces na comisión de seguimento tanto por grupos como por colectivos e o pasaron polo forro. Dea conta se Fomento e Audasa teñen partida orzamentaria para realizar as reposicións de servicios que reclaman os colectivos sociais de Chapela e se xa está rematado o estudo das empresas HOC de todos os tramos do municipio que precisan reposicións. Na derradeira comisión, Audasa xa anunciou que para iso que se pide non hai partida do orzamento da obra, polo que non hai pasta para facer ningunha reposición nos presupostos xerais do Estado. Isto vai para moi largo a ampliación rematada e Chapela reventada, como repolos. Dea conta do motivo polo que Fomento e Audasa non expropian o edificio da rúa Fonte Cornido como desmandan os seus residentes, se ao outro lado da autoestrada expropiaron unha vivenda nas mesmas condicións. Este caso é unha desidia de Audasa, xa que esta expropiación ronda o 1.000.000 de euros. Agora sabemos de onde reduciron os 40 millóns no concurso de adxudicación. A conta das vidas das familias do noso pobo. Unha vergoña consentida e non denunciada por vostede, señor Bas, que pode salir todos os días na prensa e non sacando fotiños. Dea conta do estado non que se encontran os trámites de expropiación da vivenda do barrio de Cabanas, na que a Ponte invadiu de forma aérea a súa parcela. Dea conta das xestións que está realizando a Consellería de Urbanismo sobre as afeccións de lei de estradas que causarán perda patrimonial en propiedades municipais particulares e o impedimento de desenrolo urbanístico dos barrios afectados unha vez rematada a ampliación da P9. Isto non é unha broma, e que afectará ao longo prazo a recaudación do Concello de Redondela a non poder crecer urbanísticamente estas zonas afectadas. É grande perda patrimonial. Dea conta de se a reforma do paso elevado que comunica a Estrada Nacional coa parroquia de Trasmañó cruzando a P9 é suficiente e aceitada para ter unha boa comunicación rodada da mesma, e se o goberno local aproba a proposta de Audasa e Fomento. Nós dixemos en comisión, e o dicimos agora, que esta ponte precisa ser cambiada por completo, non o remendo que van a facer. E o único problema que ten Audasa é que non quere soltar máis cartos para esta mellora. Dea conta do seguimento que está realizando a Consellería de Cultura sobre o xacemento arqueolóxico do Castelo de Rande. Dea conta do seguimento que a Consellería de Medio Ambiente está realizando sobre as augas de escorrentía e balsas de decantación das obras da P9. Xa miramos o que pasou co AVE, vos xa estabades no goberno e seguía o río cheo de merda días e días tamén, e os únicos que estábamos denunciando aí era esta xente. Dea conta do seguimento que está realizando
o Concellería do Medio Mariño sobre a posible afección dos bancos marisqueiros do municipio. Ollo, que non é a primeira vez que pasa. Dea conta de cantos técnicos municipais ten o Concello traballando no seguimento e control das obras da P9. Acredite con informes dos mesmos. Dea conta da previsión que teñe Fomento Eudasa para a colocación de pantallas acústicas na P9, que non veña pacitos tetirrí, e se a partida orzamentaria vai ir a cargo do proxecto da ampliación, que é por lei, por certo. Dea conta do Estado, aínda que a lei xa miramos todos os días no telediario que a pasades por... Bueno, dea conta do Estado no que se atopa o traslado do transformador eléctrico da rúa Estrada Torreiro, e se o Concello informou das molestias que poden causar as obras aos veciños e o establecemento estaleiro que linda coa nova localización. Dea conta do motivo polo que o goberno local non mandou os axentes da policía local os cursos de formación para que poidan certificar medicións do ruído, tal e como se comprometeu o alcalde neste pleno hai agora máis dun ano. Dea conta polo que o alcalde segue mantendo o concelleiro reprobado de infraestructuras, inda que digas que o está facendo moi ben, ao fronte do maior desastre que sofre o municipio de Redondela nas últimas décadas. Un concelleiro que ali por onde pasa causa conflitos coa veciñanza afectada. A veciñanza non ten por que soportar a súa falta de profesionalidade, educación e cortesía. A imaxe que dá é máis dun empregado da Audasa que a dun representante da ciudadanía de Redondela. Gracias. É que non está vivindo o problema de la P9. Ampliación, non está a vivir, porque a maioría destas cousas que están aquí están respostadas nos últimos anos nos plenos. Aquí se fala de cada unha das cousas. Hoxe ven outra moción, ven unha moción relacionada con correos. Hoxe, isto é unha comparecencia, se non fágame unha pregunta. Eu nas comparecencias teño a fórmula de expresarme como queira. Por eso, eu lle estou tratando de responder a súa comparecencia, ao segundo turno, vale? E lle estou dicindo que o que me dá a sensación é que non ten a vivencia do día a día da P9. O que único que lle vale é pois o follón por o follón. E aquí hai moitas cousas que requieren pois de unha cintura, dunha habilidade polo veciño, non por ti nin por min, polo veciño. Entón, os veciños están a soportar ahora neste momento unha infraestructura horrorosa, convivir con unhas obras dese calao horrorosa. Si é certo que dixo dese transporte de dos L ou de non sei o que é, pois é un dos riscos, é horroroso. O ruido, horroroso. Ahora tendrán que asfaltar, horroroso tamén. O sea, este tipo de infraestructura, esta obra, xa sabíamos que iba a ter problemas, xa sabíamos. Pero o que estamos tratando é convivir con esa infraestructura dándolle resposta aos veciños. Efectivamente, a min, neste momento, unha das cousas que me preocupa moito é o tema do colexio, que non estaba no proxecto. Non estaba. Estaba convivir o colexio coa infraestructura. Non o iban a cambiar. Se baraxaba incluso reubicar os rapaces. Entón, claro que queremos, demos o paso, buscamos unha alternativa, un colexio novo pagado pola Audasa, que non estaba. Usted confunde mellora con reposición. A reposición é por lei, a mellora non. O que estamos tratando aquí son melloras. Melloras para que o entorno que nos quede despois desta ampliación non deseada sea bo para os veciños de Chapela. E temos acordado con toda a veciñanza isto de GOC, que foi remitido e autorizado técnicamente por Audasa para poder realizarse. E Fomento ahora tendrá que decirnos a partida que dote económicamente para que isto se poida levar a cabo. Entón, si hai xestión e si hai preocupación, no que non hai é bronca por bronca, porque ao final ti tes que ter a habilidade para poder sacar adiante temas que están fora do contrato. Entón, cando ti estás plantexando un proxecto que está fora do contrato do ámbito da actuación para que aquedo quede ben como compensación a esas obras, pois tens que saber, bueno, hasta onde podes apretar. E aí, eu sigo dicindo que isto todo non o conseguiríamos se os veciños non están sumando co goberno. E o goberno está sumando cos veciños. Hai cousas que están no límite de un ten unha interpretación e outra parte ten outra, sí,
o miramos no tema das expropiacións. Nos, no tema das expropiacións, bueno, pois plantexamos encima da mesa unha realidade e os veciños tiñan outra. E ao final, bueno, pois por H ou por B se acercaba máis a solución que plantexaba, bueno, que baraxábamos nós, que non era plantexamento noso, que o que pretendían os veciños. Entón, repito, si hai unha implicación, si hai que convivir con as melloras, negocialas, non é, bueno, pois porque yo lo valgo, pues, ala, hazme esto. No, hai que argumentalas, hai que negocialas, hai que poñelas en riba da mesa e buscar a imaginación o enfoque útil para que eso vaya adiante. Decía da Ensenada, si estamos controlando cada 2 por... De feito, vos fixéchedes incluso unha visita á zona de Rande, a zona da Ensenada, para mirar as medidas de control de vertidos que estaban postas ali encima. Ali estuveron e estaban controladas. Estou contestando en función da intervención. Perdón, señora Moeda. Señora Moeda. Sí, eu estou tratando de contestar a toda a comparecencia. Datos concretos de algunhas das cuestións non os teño. Estou contestando de forma xenérica todo. E estou dicindo que realmente eso é o que me deu a sensación de que non controla o que son as obras do día a día. Iso é a sensación que me deu. Outra cosa, palabras, sí, palabras bonitas podemos poñer todos encima da mesa, porque desexos os temos igual. Eu teño os mesmos desexos que ti, perdón, que usted, que en Chapela se poña aquilo niquelado para que os veciños podan ter unha convivencia pacífica e bonita para todo o entorno. Pero hai que conseguirlo, hai que construílo. E o que está construindo isto é entre os veciños e o goberno. Vale? Ao que vou. Entón, eu, nese sentido, espero que na xuntanza do 17 de febreiro xa haxa esa concreción, que estou de acordo con vostede no retraso desta historia. Pero convocar unha comisión estéril, cando me estaban dicindo estamos buscando os fondos para ter isto acordado, pois eu decidín esperar. Eu anunciei xa que en primeira semana de febreiro, 15 días de febreiro, se iba a convocar, sí ou sí, pero recibimos este viernes que isto sí iba a poder realizarse nos criterios de compromiso, de que se iban a comprometer, pois vamos a esperar. Entón, espero que aí teñamos xa a concreción e despois, polo tema do colexio, que tamén que se desatasque dunha vez o tema urbanístico de outro organismo, porque nós en agosto cumplimos levando o expediente á Consellería. Eu estou esperando nestes días que haxe unha declaración, unha confirmación ao respecto do colexio. Vale? E dou por finalizada a comparecencia. Espero haber contestado todo. Vale, pasamos entón ao turno de mocións.